Bueno, do que me vin enterar eu hoxe aquí. Bueno, resulta que Sonso, non sabedes, a do programa da Antena 3, foi ao programa da noite tamén da Antena 3 do señor Pablo Brum Brum. E resulta que se puxeron ali a facer unha campaña para reivindicar que xa que o IVA do cine baixou ao 10%, a ver por que narices non baixa o IVA dos libros. Porque es pagar o IVA dos libros ao 21, sonse dicindo, es que yo quiero vender muchos libritos, yo quiero que la gente pueda comprar muchos libritos. E eu dicindo, de que rei está falando esta señora? De que está falando que non sabe nin o que se cobra polo que la fai? Pois que baixaran, a ver por que non reducen. Vamos a ver. O IVA dos libros é do 4%. 4. Non é do 21. Queixanse que lle baixaron o do cine ao 10 e o dos libros está en menos da mitad do que teñen os do cine. E eu dixen, pois será o millor que por escribir ten que tributar o 21% de IVA, porque a mí, como non me pagan por escribir, a mí pagadesme vos que comprades o meu libro, ese é o que eu gano por escribir, pero non hai ninguén que me pague por escribir, entón eu descoñezo. Pero entón vou mirar, porque eu que non sei, vou buscar. Entón vou mirar, e resulta que, oh, sorpresa, cando ti escribes un libro e cedes os teus dereitos a unha editorial, e paganche, por suposto, por eles, resulta que estás exenta de IVA. É dicir, pois por eso tampouco ha de ser. A única opción con este mundillo editorial no que se cobra o 21, pois poden ser outros servicios. Entendo eu que con outros servicios queren decir, pois vas a facer un curso de escrita, pois tens que tributar ao 21, porque en realidad estás dando unha formación, ainda que teña que ver coa escrita. Pero que son libros, revistas, ou bueno, tamén se faz publicacións que son de publicidade, todo de publicidade, pois, lóxicamente, pois terás que pagar máis. Pero a vez carallábanme, porque eles decían, claro, no, bueno, é que xa non tiña que ter ningún IVA. Os libros xa non tiñan que ter ningún IVA, porque así a xente leería máis. A ver, Sonso, igual a xente non compra máis o teu libro porque non quere, e non polo IVA. Igual a xente que lee xa é que compra os libros e a que non os compra é porque non quere ler. Porque pouco lle vai facer que lle baixer 2 euros o libro. A xente que nos gusta ler, non deixamos de ler por 2 euros. E máis hai unha cousa que eu non sei se sabedes os dous, que está extendidísima por todo o país. Bueno, eu diría casi xa polo mundo. É unha cousa que se chaman bibliotecas públicas. E oes, podes ler libros sin pagar nada. Bueno, ni 21, ni 4, ni nada, sen pagar nada, só indo ali a buscalo, che. Que cousas. Facíame gracia porque decían, ai, claro, que pasa que Pedro Sánchez non se vai enterar desta reivindicación porque está en China. Que me dera, digo polo de verdad. Que me dera que lle chegara a China e lle mandaron a contestación, pero a mí, o que máis me gustaría ver a cara destes dous, a cara que se lle iba a quedar ca contestación. Porque, desde logo, hai que telos. O que non alcancei aínda a comprender é que hai detrás desta mensaxe, porque eles parvos non son. Eles saben de sobra que o IVA está ao 4. Que haberá detrás deste discurso a lo Braveheart literato? Vos que decides? Bueno. Que vaya ben. Que boa falta fai.